WordPress é unha plataforma de xestión de contidos moi utilizada para crear e administrar páxinas web. É das plataformas máis populares e potentes dispoñibles actualmente. Máis dun terzo das webs que existen no mundo están feitas en WordPress. É un sistema intuitivo dirixido a un amplo abano da poboación, non restrinxida a programadores ou informáticos. Nel, ti mesmo produces e publicas contidos sen ter que recorrer a terceiros. WordPress é o mellor aliado dos emprendedores á hora de lanzar un sitio web. Esta afirmación baséase en 6 chaves, é sinxelo de usar, ten unha gran escalabilidade, ten deseños atractivos, unha gran comunidade, é seguro e amigo do SEO. É a ferramenta máis sinxela para xestionar o contido da túa web se estás comezando. A través de interfaces, podes personalizar temas, cores, tipografías, fondos e estruturas sen tocar código. A curva de aprendizaxe é pequena, pero ollo que pode complicarse até o infinito. WordPress evolucionou desde ser unha ferramenta para blogs a facer webs completas grazas aos chamados plugins, cos que podes aumentar as funcionalidades da web. Existen moitos como, por exemplo, para galerías de imaxes, SEO, seguridade, tendas en liña e máis. Os temas en WordPress son os responsables de dar aparencia e funcionalidades á web, con miles de opcións de balde e premium. Neles configuramos cores, tipografías, tamaños, barras laterais e máis. Escolle continuo algún que che encaixe e estea optimizado. Unha gran cantidade de persoas traballa para mellorar WordPress grazas á súa natureza de código aberto, incluindo o núcleo, temas e plugins. Isto fai que existan unha gran cantidade de recursos, tutoriais e guías dispoñibles. A popularidade de WordPress atrae aos hackers, pero é precisamente esa popularidade que fortalece a plataforma. Grazas á dedicación de moitas persoas, hai actualizacións frecuentes que incrementan a seguridade e protexen contra ameazas e vulnerabilidades. Ademais de atraer visitas grazas ao teu blog, WordPress ofrece ferramentas de optimización para aumentar a visibilidade. Existen plugins que permiten cambiar metadescricións e sitemaps, axudando a que o teu sitio web sexa ben valorado por Google. E ti, estás de acordo? Ou prefires outra ferramenta para facer webs? Non agardes máis e lánzate a crear a túa páxina web. O único obstáculo é o medo.